que non somos católicas profesas nin practicantes, vou engadir a eso de que minten a señora Prado o seguinte, e é que na súa práctica católica mentir é pecado, señora Prado. Mentir é pecado. E vostede aquí mentiu reiteradamente. O di vostede, mo dixo en varias ocasións. Remítome os feitos. Por tanto, mentir é pecado. Así que vaya ao confesionario, señora Prado, que lle vai dar un infarto. Tranquiliña, vaya a confesarse. Minte. Pero sabe o problema, señora Prado? O problema é que coido que o señor conselleiro que está aquí presente terá algún rigor máis que vostede, porque coido, e saberá o señor conselleiro, que cando falamos da supresión de 5.082 postos de traballo públicos en Galicia, son informes públicos. Públicos. E espero, señor conselleiro, que efectivamente vostede coñeza eses datos que omite ou descoñece ou falsea a súa voceira, neste caso, en defensa deste texto. En segundo lugar, señor conselleiro, aquí díxose que efectivamente se pagaban 251 millóns no global e 56 no concreto en Galicia con unha partida presupuestaria consignada. Efectivamente, malo sería. O que pasa é que vou leer o artigo 9 para que quede claro e deixar de mentir aos traballadores e traballadoras públicas que nos están vendo e que saben perfectamente que esa esmola electoral non vai mudar o sentido do seu voto en decembro. E o artigo 9 di así literalmente: os créditos extraordinarios e os suplementos de crédito que se conceden nesta norma se financiarán con débeda pública. Non o di Alternativa Galega de Esquerda, o di ese texto que ten o marchamo dun ministerio que leva tamén a colectilla de Partido Popular. Débeda pública. Sería bastante interesante que a voceira do Partido Popular nos explique cando volva aquí por qué. Que nos explique por qué. Que nos explique por qué, si é que estamos sobrados no seu discurso. Que nos explique por qué. Tamén sería convinte, isto de reter talentos tivo un efecto negativo. Sería convinte, porque está recollido nunha norma, home, sería convinte que alguén nos explicase que pasou aquí. Por que agrediron e votaron fora deste país aos investigadores e investigadoras e agora nunha norma que, cito literalmente, resulta que foi un erro e tivo efectos negativos. Home, dennos algunha explicación do que ten pasado e efectivamente muden as súas políticas. Efectivamente, señora Prado, o seu é... Bueno, aparte da súa falta de elegancia, co que ten dito, da señora Sestallo, sí, vou non decir, claro que a defendo, porque unha falta de elegancia. Claro que sí, unha falta de elegancia. E, señora Prado, no debate sobre a Lei de Emprego Público, vostede sabe que houve unha trampa discursiva permanente por parte do Partido Popular que trae causa do Fondo de Contingencia no que nos levan prometendo esa paga extra sine die. E vostedes, cando as voceiras da oposición fixemos enmendas na Lei de Emprego Público e dixemos que estaban mentindo, nos decían que en absoluto. Agora resulta que recoñecen a verdade, que na Lei de Emprego Público non podía ser. Igual que están mentindo cando están falando do que lle dixen que é precarizar a cobertura de protección social dos empregados públicos e empregadas públicas para atentar e acabar na empresa privada cos escasos dereitos que hai. Sí, señora Prado, esta é a realidade dos seus feitos. E ese non foi nin o Partido Socialista nin María Santísima. Foron vostedes nunha lei. Foron vostedes nunha lei atacando os traballadores e traballadoras públicas. Eu non son católica, señor presidente. Podo decir María Santísima. Silencio, que silencio, non pasa nada. Silencio. Non pasa nada. E mire, tamén sería moi interesante que nos expliquen que vai pasar coas sentenzas que se teñen aprobadas, porque como nos di a norma, solamente van a minorar as cantidades que exixe ou permite o texto. Nos van dicir os traballadores e traballadoras públicas que teñen recoñecidas esas sentenzas, cando van cobrar? Sería moi interesante, señor conselleiro. Sería moi interesante. Deu debates dabondo nesta Cámara as sentenzas que teñen gañadas os traballadores e traballadoras públicas, efectivamente. E despois sigan facendo xogo revolto. Sigan pensando que a xente é parva.
Pero aí fora, os grupos da oposición que nos reunimos cos traballadores e traballadoras públicas sabemos que non lles creen, nin siquiera os que votaron ao Partido Popular. Xa non tragan e xa non queren máis esmolas electorais, que é o que é este 26,23% facendo, por certo, da política un noxo. Eso que acaban de facer, un noxo, señor conselleiro. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Díaz.